Moi boas, Ola María. Marina. Suxerencia Pois, de... hoxe para os pequenos, un libro titulado O misterio do sorriso de Lucas, de Carmen Gil, con ilustracións de Silvia Álvarez. E o noso protagonista, que este Lucas, vive pois, nun sitio remoto que non se sabe, non se identifica onde. E o curioso deste Lucas é que os 365 días do ano está sorrindo. Da igual a hora que sexa, o que ocorra, o que non ocorra, ele está sorrindo. Incluso 366 días, cando é ano bisiesto. Así Claro, que... como este 2020. Claro, e entón é unha cousa que ten intrigado pois, a toda a xente de aquela remota cidade, non? Incluso van científicos a estudiar a ver por que Lucas... Ninguén sabe nada. Até que un día hai unha rapaza que se chama Alicia, que se atopa con Lucas. E entón, dixo, vou a seguir a Lucas, a ver se descubro cal é o segredo dese sorriso. E descubro. Hai quen non a cree, pero descubro o sorriso. E é un motivo moi, moi interesante. Ai, pois que interesante, porque sorríe. A ver se nos pega algo, aínda que teñamos que levar a máscara, polo menos... Bueno, pois pues sorrimos sempre, cos ollos, que se nos vexan os ollos, era o que logo. te iba a decir, os ollos sempre forman parte da sonrisa. Unha historia, temos que saber por que Lucas está sonrindo. Gústame o libro, como está editado, gústame os colores, é diferente, Sí, ten unhas son ilustracións, a dibuixos, verdad que, ¿verdad? ilustracións distintas dos contos normais, pero moi bonita, unha edición moi bonita. Pois xa sabe. Ah, ademais, ten texto para os que empezan a ler, María. Sí. Para os que empezan a ler e os que non saben aínda, podemos ler mentras eles van vendo estas bonitas ilustracións. Pois... O misterio do sorriso de Lucas. Non o perdan.